Benvidos e benvidas a unha edición especial das Micronovas. Hoxe estamos moi contentos porque celebramos as letras galegas e dedicamos este programa a homenaxear a autora deste ano. Comezan as Micronovas das letriñas. Hoxe é un día moi especial para as letras galegas. Queres saber cando e por que se celebran? Celébrase o 17 de maio. Porque Rosalía escribiu un libro moi importante. Chámase Os Cantares Galegos. Tes curiosidades sobre a vida de Begoña Camaño? Pois atende. Begoña Camaño vivía en Vigo e naceu no 1964. E gustáballe moito ler. Begoña, cando medrou, estudou para ser profesora, pero tamén lle gustaba o periodismo. Traballou na radio e na tele con moito cariño o galego. Defendía a igualdade e quería un mundo máis xusto. Tamén escribiu libros moi importantes. E aunque morreu no 2014, as súas palabras aínda siguen vivas. Begoña Camaño escribiu novelas moi importantes nos seus libros. Contaba historias diferentes e cheas de aventura. Un dos seus libros máis coñecidos é Circe, o prazer do azul. Nesa historia aparece Circe, unha muller intelixente e poderosa. Tamén escribiu Morgana en Esmelle. Este libro está inspirado nas lendas do rei Artur. Pero Begoña contou a historia desde a mirada de Morgana. Así, deu máis importancia ás personaxes femininas. As súas obras misturan fantasía, emocións e maxia, e fan que as persoas pensen e soñen. Moitos dos seus libros podedes buscalos na nosa biblioteca do cole. Así podedes descubrir as súas historias e seguir gozando das súas palabras. As súas palabras seguen chegando ás escolas, ás bibliotecas e ás familias. Por iso este ano celebramos as letras galegas dedicadas a ela. Begoña Camaño deixou unha pegada moi importante na nosa cultura galega. Grazas aos seus libros, moitas persoas descubriron novas historias en galego. No noso cole tamén queremos lembrala cun mural que atoparedes na entrada e dedicándolle este programa tan especial. Agora imos escoitar pequenos escritos das súas obras. As historias fannos viaxar, soñar e descubrir mundos novos. Cada palabra en galego é unha luz que nunca se apaga. As historias tamén poden cambiar o mundo. As palabras fannos pensar, soñar e mirar a vida doutro xeito. Celebrar as letras galegas é celebrar a nosa lingua e lembrar as persoas que escribiron para que o galego siga vivo. E tamén é aprender, ler e falar con orgullo a nosa lingua. Grazas por acompañarnos nesta edición especial das Micronovas, dedicada ás nosas letriñas. Viva Begoña Camaño! Viva as letras galegas! E lembra, as nosas palabras unen o pasado, iluminan o presente e axúdanos a soñar un futuro. Sempre en galego!